Esta mañá presentábase no Concello de Boiro a quinta edición do Trofeo Patrocinador. A proba organizada polo Club Ciclista Barbanza desenvolverase o vindeiro domingo 27 de xuño. Nela tomarán parte ao redor duns 170 corredores, pertencentes ás categorías máster de 30 a 60 e tamén xuvenís. Consta dun recorrido de 95 km con dous portos de montaña que son o Alto de Bexo e o Alto do Palleiro. As categorías 30 e 40 dan dúas voltas a un circuito de 45 km e as 50 e 60 dan unha volta. O recorrido nesta edición é o mismo que nas anteriores, o que pasa que por as circunstancias actuales o único que se elimina é o paso por Escarabote. Despois do resto, é dicir, faise toda a zona do recorrido, se sale de aquí, vaise por Abanqueiro, Cespón, Taragoña, Rianxo, dá esa volta toda a Monte Palleiro, e vense pola General en Bexo, hasta Espiñeira. En Espiñeira coise a direita, vaise pola carretera de Noia e directo a meta. Dende o Concello animaron os veciños a disfrutar deste evento deportivo, un dos moitos que se levan a cabo no municipio. Boiro somos penso que un referente do deporte comarcal, incluso galego, e así o estamos demostrando, non? Con distintas modalidades deportivas. Esperemos disfrutar de un evento deportivo que non haxa accidentes, por suposto. Esperemos que o tempo acompañe, que para o ciclismo precisamente a climatoloxía é fundamental, que este en seco, que corran os ciclistas en seco, moito mellor. Penso que non hai previsión de choiva. O inicio da proba está previsto para as 10 da mañá, con saída e chegada na praza do Concello. Unha vez rematada, ao redor da 1:30 nese mesmo escenario, procederase á entrega de trofeos aos gañadores de cada categoría.